porta aquí da nosa sala de reunións o que anda aí, temos algunha marca? Temos algunha... ¿Ah, sí? Temos algunha por aquí, sí. Temos aquí un rombo, non sei se pode ver. Claro, realmente case non se ve. Normalmente cando fan este tipo de marcas non son cousas moi evidentes, porque senón nos daríamos de conta moi cedo. Tamén podemos ver, imos baixar cara aquí, vemos un pouquiño de pegamento, unha especie de fío. A ver se podemos... Estades a velo? Claro, isto, se abrimos a porta, xa se rompe. E se non se rompe é porque ninguén entrou na casa, non? Quere dicir, aquí un anaquiño máis arriba, tamén vemos un anaquiño de papel. Todo isto que pasaría se entramos na casa? Pois entramos na casa, Óscar, caería, e quere dicir que hai xente na casa. Obviamente. Pero se durante varios días aínda está aí, quere dicir que somos potenciais casas ás que entrar a roubar. Óscar, imos por aquí porque para minimizar estes roubos, para que se temos algún ladrón que quere entrar na nosa casa, poñerlo difícil, non? A ver, ao final o que consiste é eso, poñerlle un pouco máis difícil para que non poidan acceder á vivenda e gañar tempo, entre comillas. Pois, para mellorar, pois eso, pois habría que utilizar sistemas de alta seguridade, como son cilindros ou escudos deste tipo, en contra dos tradicionais, como poden ser estes, ou ben un cilindro convencional, e despois intentar evitar este tipo de chaves, ou que teña este modelo de chaves, pois intentar evitalo porque sempre é bastante máis... Estamos a ver agora mesmo as marcas que dixen as portas, algo que parece un pouco peliculero, pero isto pasa, está a pasar. Sí pasa, sí, non é unha cousa moi habitual, pero sí que pasa. Hai estudios de distintos tipos de xeroglíficos e demais, pero bueno, sempre suelen estar en zonas onde son inapreciables, no trasiego do día a día, pero sí que... E vemos aí posibles significados deses símbolos que tamén poden ir mudando. Tamén entendo que é unha cousa que poderá ir mudando precisamente para que non nos percatemos, pero hai que ter moito ollo. Vexo esta posible, non? Sí, eso é un escudo que é para protexer o cilindro, é un escudo dunhas dimensións... Sí, eso pesa. Isto parece difícil de abrir, non son eu experta, pero parece máis difícil, máis que difícil de abrir, difícil de romper. De romper. Isto é o escudo exterior, é o primeiro que atacan. Entón, ao ter unha superficie así bastante amplia, é difícil de apalancar. Falamos de sistemas anti-bumping, de cosas ás veces con nomes un pouco estranos, todos en inglés, pero se nos vai explicar todo Óscar, e moito ollo. Despois repasaremos as marcas que dixen as portas, que igual compre revisalas. Hoxe imos aprender todo da man de Óscar e así estaremos máis seguros. Se tedes algunha consulta, podes chamar o que ganda aí. Consultas por noso